Ben, moi bo día a todos e a todas. Eu quero que as miñas primeiras palabras en nome do BNG sexan de lembranza para todas as persoas falecidas polo COVID-19 que nos deixan unha enorme dor compartida. Aproveitar tamén esta sesión para volver a trasladar todo alento a aquelas persoas que sufriron unha perda nestas duras condicións. Quero lembrar tamén a todas as persoas que neste momento están infectadas polo virus e, polo tanto, desexarlles unha pronta recuperación e, como non, facer esa homenaxe a todas as que foron esenciais ao longo destas últimas semanas. Persoas que deron o mellor de sí, desde as que traballan no ámbito da sanidade, as limpadoras, as caixeiras, a todas aquelas que estiveron ao pé do cañón neste momento tan duro, poñendo en risco a súa saúde para que todo seguira funcionando. Estou segura que a mellor homenaxe que lles podemos facer é non só falar de que é necesario facer ese recoñecemento, senón acabar coa precariedade na que traballan en moitos destos sectores, incluído o sanitario. Eu estou convencida que veñen tempos duros, pero tamén temos o convencemento de que en Galiza temos capacidade e potencialidade para poder sair adiante e que poderemos sair adiante se efectivamente se toman as decisións políticas que son necesarias neste momento. Porque evidentemente o futuro vai depender de cales son as decisións políticas que tomemos hoxe, se son políticas valentes, se son políticas audaces e tamén se teñen unha visión estratégica de futuro, porque é evidente que estamos ante un reto importante. Vamos a ter que facer unha reconstrucción económica, social, tamén dos sectores culturais do noso país. E nós, desde o BNG, levamos dicindo que isto non se pode facer coa rutina de sempre, que é necesario medidas excepcionais, que é necesario, máis que nunca, o diálogo, sentarse realmente a acordar e que para poder facer iso, non vale o de sempre. O que se necesita é un gran acordo de país pola reconstrucción económica e social do noso país. Sin embargo, vemos que o Goberno galego non está actuando nesta clave. Estes días xa nos quedou claro que Feijóo non está pensando en como facer unha desescalada segura, non está pensando en que esta fase é precisamente unha fase moi delicada na que o prioritario ten que ser a saúde das persoas, nin tampouco nos problemas que ten o sector cultural, nin na angustia que vive no sector turístico esta situación. Vemos que a prioridade do Partido Popular e de Feijóo é que haxa eleccións canto antes, para ir a rebufo unha vez máis do que decide o Lendakari Urkullu e non sei se pensando que se pode sacar réditos electorais dunha pandemia. Estamos nun momento en que o prioritario ten que ser a saúde e a escolla que temos diante é escoller entre saúde ou eleccións. Nos consideramos prioritario o primeiro, e seguimos insistindo en que unha imprudencia en pleno estado de alarma falarnos de que hai que convocar de maneira urxente e prioritaria as eleccións. Fíxense, hoxe, segundo día da desescalada, e unha das noticias que temos é que están pensando en suprimir as terrazas polos riscos evidentes que se poden dar. E, por lo tanto, isto é unha proba contundente de que estamos nun momento delicado, frágil, onde hai que ter moitísima precaución e que en pleno estado de alarma non ten ningún sentido poñer sobre a mesa unha campaña electoral. En todo caso, iso parece o que nunca deixou de facer o Goberno da Xunta, que está utilizando dun xeito obsceno e descarado unha televisión de Galiza que cada vez é menos Televisión de Galiza e cada vez máis Telefeijóo. E, efectivamente, o problema que temos é que se necesitan medidas de alcance. E o que vostede nos presentou hoxe, conselleiro, non é unha medida de alcance. É un plan que está cheo de enganos. Enganos porque realmente presenta como algo extraordinario un orzamento que non é novo e que presenta como medidas excepcionais cuestións que vostede sabe que na práctica é activar moitas das cousas que estaban previstas de maneira ordinaria na Xunta de Galiza. E facer des unha cuestión excepcional que vai a reactivar
a grave crise que vai atravesar o sector turístico e cultural pois non é máis que un engano. É un plan, ademais, que chega ao Parlamento case 15 días despois de ser presentado pois nunha desas homilías de Feijóo na TVG, que nin tan siquiera nos lo remitiu, sí, está en internet, pero é que nin nos lo remitiu ao Parlamento, e así é como entenden vostedes o diálogo, porque o certo é que vostedes nin falaron con nós, nin intentaron consensuar ningunha medida, e iso é grave, porque neste momento a sociedade requería que houbera acordos. Pero a pesar de que tendemos a man, o Goberno galego pasa absolutamente do diálogo e da cooperación coas forzas políticas, pero é que tamén cos sectores implicados, porque falaron só con algunhas entidades, non falaron co conxunto das entidades. E iso levou a que este plan pois fora recibido con posicións moi críticas, algunhas críticas demoledoras, fundamentalmente no ámbito da cultura. Non lle gustou nin aos sectores profesionais, nin a escritores, nin artes escénicas, nin aos festivais audiovisuais, nin a música, nin a danza, nin as artes plásticas. E chegan críticas que son rotundas, non? Desde que hai auténticos disparates até palabras como decepción, indignación ou preocupación. E é normal porque, evidentemente, este plan é un parche, como moito un refrito de medidas que xa estaban, e, no fondo, pois unha irresponsabilidade, porque isto é como intentar parar unha hemorraxia con unha tirita. Fíxese, as propias cifras que nos dá vostede no inicio deste plan falan de que vai haber unha caída do 33% do sector turístico cun impacto no PIB que pode supoñer unha baixada de 2.476 millóns de euros. No caso da cultura, fala que só entre os meses de marzo e abril unha pérdida entre 2.000 ou 2.500 empregos, que pode producirse nos peores escenarios unha caída do emprego de 11.000, cando estamos falando dun sector que está en torno aos 30.000 persoas ocupadas, e cunha caída de uns 172 millóns de euros. É dicir, que hai unha crise que, segundo os cálculos que fai a propia Xunta, pode provocar un impacto no PIB de unha caída de 2.500 millóns de euros, e vostede nos di que eso se vai a solucionar con unha inversión de 27 millóns que nin tan siquiera é unha inversión extraordinaria, senón que son os orzamentos que xa estaban previstos. Por certo, uns orzamentos, sobre todo no ámbito da cultura, que viñan cun recorte que a deixaron escuálida. Casi un 50% menos de inversión no ano 2020 que no ano 2009. E iso leva a precariedade, a fragilidade e a que enfronten en peores condicións unha crise como a que estamos vendo. Fíxense a frivolidade, que aí xa hai unha cuestión básica, que son os protocolos hixiénico-sanitarios. Pois ben, o sector do turismo abre sin un protocolo e vostede di que están traballando en él. Para o sector da cultura non hai ningunha medida e as asociacións, as actividades profesionais non saben como poden retomar a súa actividade. E vostedes virá aquí e dirá que é culpa do Ministerio, pero é que as competencias de cultura son da Xunta e non hai nada que lle impida a Xunta de Galiza ter traballado con anticipación para que o sector pudera abrir con garantías. E, por certo, o sector da cultura tamén require apoio económico para a adaptación desas medidas hixiénico-sanitarias e neste plan non hai nin tan siquiera unha partida para ese ámbito. As medidas é que non teñen alcance. Fíxese, no sector do libro falan dun apoio de 670.000 euros, 5 medidas que nos din que son novas no plan, pero que en realidade son medidas que xa existían. E fíxense se é unha medida de pouco alcance, que no ano 2009 dedicábanse a comprar libros para bibliotecas neste país 2,4 millóns de euros. E hoxe están falando que van a dedicar para todas as medidas do sector do libro 670.000. Isto é propaganda, señor conselleiro, e non tomarse en serio o que ven por diante para o sector da cultura. E outro tanto poderíamos decir do audiovisual e de outros ámbitos. Falounos agora de que van a facer un bono cultural, que non estaba no plan. Está ben, parécenos ben que se faga un bono cultural. É certo que xa non lo anunciara no pasado que iba a haber un bono cultural. Gustaríanos saber, en que todo caso, cantos recursos se van a destinar, como se vai a deseñar, a que ámbitos, porque creemos que é unha cuestión importante, pero insuficiente. E nos decimos que hai que facer moito máis. Diálogo co sector, pero tamén novas liñas de axudas para financiar gastos estruturais das entidades, axudas para compensar, por exemplo, os gastos de suspensión e cancelación de actividades, axudas para todos os creadores e creadoras, porque vostedes saben nese plan que os máis desprotegidos son precisamente os creadores culturais, que
estaban xa nunha situación de precariedade e que mesmo hai situacións que alarmaron, por exemplo, o sector das artes plásticas, que fala que é un auténtico disparate, que vostedes só prevén medidas, algunhas que xa estaban recollidas, por exemplo, para as galerías de arte, outras para os creadores de menores de 35 e o resto que, señor conselleiro? E o resto que pasa? Non hai ámbitos no que traballar? Pois, desde logo, nos creemos que sí. Gustaríanos tamén que houbera claridade. Queremos saber que vai acontecer cos eventos masivos. En todas partes están suspendendo os eventos de carácter masivo. A Xunta ten que decir que vai facer. Non pode seguir mirando para outro lado. E, sobre todo, hai que mirar cara ao futuro e, desde logo, non teimar nos problemas e nos erros do pasado. No sector turístico, nós tamén creemos que o sector necesita certezas e que deste momento non as ten. E hai unha situación moi preocupante porque, como cae o sector turístico, cae unha parte fundamental do emprego e da economía. Decía vostede, nas súas cifras, estamos falando pois case dun 11% do emprego do noso país. E nós temos claro que hai un rescate do sector turístico ou as medidas que se están tomando son medidas insuficientes. Vai ser un sector que sufra dunha maneira moi dura as consecuencias deste COVID-19. Vai tardar moito en recuperarse. Por eso nós non entendemos como a Xunta non ten axudas directas para os autónomos e autónomas e as pequenas pemes, porque os autónomos deste país, que moitos siguen cos negocios pechados, que moitos son do sector turístico, están vendo como en Cataluña, en Euskadi, os seus gobernos lle dan axudas directas e aquí 0 euros de axudas para este sector. Tamén creemos que hai que reformular as políticas de préstamos e que hai que facer, remato, unha nova estrategia do sector turístico, onde sí, efectivamente, o Plan Xacobeo 2021 hai que reformulalo. Seguramente habría que pensar en estender a duración do Xacobeo ano 2022, traballar nesa dirección para evitar que haxa un desplome brutal e que haxa unha perspectiva de futuro. Nós creemos que a reformulación que se fai é insuficiente porque o Xacobeo non pode ser o único feito cultural. Eso é unha cuestión que nos temos criticado moito e que confunden a política turística coa política cultural, pero está claro que para o sector turístico é un tema relevante e nós pensamos que unha reformulación que vostedes fan aquí de 5 millóns de euros do Xacobeo pois non deixa de ser unha minucia. Desde logo, señor conselleiro, a situación é crítica e este plan ten moita propaganda e pouca consistencia. Moitas grazas.